Ao redor das 12 desta mañá, Patricia abandonaba o que foi o seu fogar durante os últimos 15 anos. A pesar dos esforzos da súa abogada para evitar a execución hipotecaria in extremis, non puido ser, e o xulgado número 3 de Ribeira executou a orde de desafiuzamento. A impotencia apoderouse desta familia boirense, que perdeu a súa vivenda non por deixar de pagar a hipoteca, senón por unha presunta estafa por parte do construtor. É que non é que eu non pagaron o alquiler, non pagaron a hipoteca, que foi un construtor que pideu unha hipoteca dun piso que non podía, porque na permuta non lle damos permiso para hipotecar ese piso. Ele hipotecou o piso, non cumpleu, e ao final é que queda sin piso, mas sin terreno, porque foi unha permuta a cambio dun terreno, herencia de meu pai, que morreu, e quedo sin o terreno de meu pai, quedo sin o piso, quedo sin nada. O piso pasou a mans dun fondo de inversión que, a pesar da mediación de Stop Desafiuzamentos e da Valedora do Pobo, negouse a retrasar o desafiuzamento para que, polo menos, a familia puidese pasar o Nadal na casa. Polo menos se aplazaron un mes, que nos daran un mes para quitar as cousas, que non nos botaran en plena Navidad, a chuvia, non sei, pensei que sí. Sabía que ao final seguramente nos tuviéramos que ir, pero hai moitos desafios que paran, que lle dan un mes, que lle dan 2, pero ni un mes. Xa a primeira vez que veñen xa estamos fora. Ni unha pequena oportunidade nos deron. Tras recoller as súas pertenzas, a familia abandonou a vivenda e instalaranse de xeito temporal na casa dos pais dunha amiga, á espera de que os servizos sociais busquen unha alternativa de aloxamento dada a súa situación de vulnerabilidade. Ahora mesmo vamos uns días para a casa dos pais dunha amiga, pero bueno, viven os pais, vive o tío, vive elas, mentre a ver se Cáritas nos busca algo. A pesar de que a familia denunciou o construtor Juan Fernández por incumprimento de contrato, non albergan xa ningunha esperanza de recuperar a vivenda. Todos denunciámoslo por incumprimento de contrato e tivemos o xuicio outro día, pero ainda non hai sentencia. O malo que non vai ter nada a seu nome, nin nada, porque xa tuvo moitas denuncias e moitos, non é a primeira estafa que fai.